Abandonei este lugar milleiros de veces na miña cabeza. Pero en realidade non me fun a ningures. Por que ia facelo? Non tiña nada. A familia non me apoiaba. Non, a min importame un carallo que ela queira. Non vai estar metida na casa sen facer nada. Un traballo sen futuro. O explorador corría da aventura en aventura. Despedíronme dun traballo sen futuro por estar de resaca. Oe, isto non funciona. Xa o sei. Megan, é que non conectas ben coa xente. Sinto ser eu quen teña que dicirche isto. Non, non, tranquila. Está ben. Con todo, non marchas por ter un sitio onde ir. Non manques a teu hijo. Marchas porque non tes nada que te reteña. Todo o que sei é que cando morreu o meu mellor amigo, aquí xa non me quedaba nada. Afasteime totalmente da vida. E decateime de que se non marchaba xa, non tardaría moito en seguir o seu camiño. Hola. Oi. Que significa este panfleto dos marines? Que xa topei no caixón. Penso que me quedou algo de erva entre os calcetíns. Escoita, non te faga la sabichona. Esta casa é miña. E para que o saibas, sair correndo non che vai valer. ¡Colgo o teléfono! Veña, vamos! ¡Vamos, movedevos! ¡Abaixo, veña! ¡Axiña! Axiña, vamos! ¡Vamos, vamos, vamos! Rápido, movedevos! ¡Veña, veña! Vamos. ¡Mete a camiseta por dentro! ¡Mete por dentro! ¡Recolle ben o pelo! ¡Poñedevos en liña, veña! ¡En liña! Destes o primeiro paso para vos converter en membros das forzas combatentes de maior calidade do mundo, o Corpo de Marines dos Estados Unidos. Centos de milleiros de marines comezaron xusto aquí o seu servizo impecable polo noso país. Vos continuaredes con esa tradición. Está claro? ¡Está, señor! Dicídeo con convencemento, está claro? ¡Sí, señor! A ver, Lili, que estás facendo? Colle iso do chão, veña! Baixa da parede! Podo facelo! Solta a corda e punto ao final da liña! ¡Brazos erguidos, Libby! ¡Brazos erguidos! ¡Erguidos que os vexan! Vas morrer aí fora, oiches? Goza da graduación! Es un fracaso! Sáeme de diante! ¡Marcha! ¡Lista! ¡A fronte! Pelotón 5004! Descansen! ¡A orde, señora!
Pois a verdade, perdéstelo. Ai, pero se pareces un soldadiño de xoguete. Genial, grazas. Perdestes toda a cerimonia, pero tanto ten. En serio? Sí, Oh, xa acabou. Jim tiña moita gana de ver a túa graduación. Coiro, Hola. pensábamos que cos impostos que lle pagamos á milicia puñerían algunha sinalización polas rúas. Hola, boneca. Hola. Cariño, perdémolo. En serio? Poderíalo repetir para nós? Os Estados Unidos non permitirán que os seus cidadáns corran tal perigo. Deixar que Saddam Hussein siga en posesión de armas de destrucción masiva durante máis meses ou Pois non te vexo tan mal. Non podemos permitir Grazas. que non estamos dispostos. Non, a ver, pensei que ias parecer alguén moi importante coa cabeza rapada. Desculpe. Sí. A conta, por favor. Non tardo nada. Non entendo por que queres facer isto. Xa o sabía. Entón non veu ninguén máis hoxe. Non. Papá tiña que traballar, pero non pasa nada. Non quero falar mal del, pero débeme $2.000 de pensión. Deitaches co seu mellor amigo. Megan. Daquela estades en paz. Megan. Mira, se che pasase algo malo, Deus non o queira, nós estamos na lista. Quero dicir, faríannolo saber. Sí, estades na lista. Vale, no mesmo rango que a teu pai. Queres saber canto ganarás? Se morro. Megan, non se xas parva, non? É que non sei como funciona todo isto. Moitas grazas por vir, mamá. Cariño, estou che preguntando Grazas por porque vir. quero... Non, grazas Non por vir. esperaba que... Adeus, Vale, quédate, adeus, grazas. Levou unos 400 horas chegar ata aquí. Darémoslles unha última oportunidade. Jones, está permitido o consumo de tabaco nun vehículo do goberno. Non, sarxento maestre. O seu coche de patrulla é un vehículo do goberno. Sí, sarxento maestre. Toleramos parvos, perdedores ou retrasados. Non, sarxento maestre. Sabemos o significado de non podo ou de tarde. Non, sarxento maestre. Hai 3 novas incorporacións asignadas á sección de patrulla. Soldados Timmins López e Libby, benvidos. Espero que nos fagades sentir orgullosos a todos. Non lle pedimos a Loli. A mí non me gusta. Isto é lume burro. Pero vale. Basta de aí. É a miña heroína. Canto queda? Os pais Era bastante noxento. A quen se lle ocorre traer tacóns á base dos marines? Déxeme en paz. Son como Wonder Woman. Debín ser xogadora de béisbol. Ai, meu Deus, ímonos meter nunha boa. Que fas? Espera. Merda. Vaya, que estilo tes con eses calcetíns. Ai, non, é que non iso que hago. Vas facer que mexe por min, en serio. Estoume mexando, teño que ir mexar. Vou mexar por min. Suxeítame isto. Megan, axiña, vale? Logo acabo. Deixa de velo vómito. Pero isto que é? Ai, Deus, que noxo. Hey, Cuidado. que pasa aquí? Ai, dá a volta en casa. Vale, vale. Perdón, xa termino. Pero que che pasa, Libby? Sarxento maestre, desculpe. Cala, non me contestes o veralo irlandés que hai en min. Por que estás aquí, cos marines? Non o sabes, verdade? Pois eu sí. Pensas que é a primeira mocosa resentida que pasa por esta base. Esta institución é para heróis, non para pequenos insolentes fodidos da cabeza porque seus papaíños e mamaiñas non nos querían dar abondo, pero agora estás na miña tropa e non vou deixar que non respeten os homes e mulleres que fixeron grandes os marines. Díxeno todo con suficiente claridade. Sí, sarxento maestre. Outro tropezo e marchas daqui, quédache claro. Sí, sarxento maestre. Estarás a prova, tarefas con merda ata nova orde, descansa. Vaiche facer falta. Veña, sai daqui.
Gani Martín, presento a cabo Libby. Quede con ela todo o día. Libby. Benvida. Que noxo. Xa, Cindy, seguro que che parece moi gracioso, eh? Que noxo. E ti quen és? Rex? La canciño bonito. Vale! Terminaches. Case, aínda quedan Ben, dous. necesitamos de fora. Encontráchelo, así se fai. Ven aquí, toma. Ven, senta, ven. Encántalle que lle rasque o bandullo. Que está buscando? Explosivos. Imos antes que o convoi. Buscamos explosivos para que ninguén acabe danado. Ides á fronte? Ás veces somos os primeiros da liña de combate. Ceusa é o mellor. Va que sí. É teu? Non, pertence á Armada, pero agora é meu. Estás aquí para amestrar? Non, teño que limpar as canceiras esta semana. Como o conseguiches? Libby. Tócache. Tócame. ¡Ataca! ¡Colle! ¡Alto! Cóllela ti. Sí, vou. Ben, Cindy. Vale, Cabo Walters será o amestrador. Ti segue sendo o cebo. Que Cindy descanse. Non, estou ben. Vaya merda, eh? Sí. Sabes, eu quitaría os pantalóns e quedaba só coa chaqueta. En serio? Os cans van pola chaqueta. Grazas. Rex, quieto. Tranquilo, Rex. Vale, agora toca a él. Escoita o que che diga e empeza a correr. Vale. Se Rex ataca, dille que pare. Señora, ensíneme a identificación. Señora, vou na registrar e se intenta fuxir ou facer algún movimento agresivo, o can está adestrado para atacala. ¡Collea! ¡Collea! ¡Quítamo! ¡Quítamo! ¡Para, Rex! ¡Para! ¡Para, Rex! ¡Para! ¡Arriba! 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 Sí, sí. Sí, sí. Pensas que che teño medo? Vale. Teñoche medo. Pero eu tamén podo facer que me teñas medo. Sí, son moi dura. Libby. Volviches por máis ou que? Gani, como podo ser amestradora de cans? Ti, Sí. Que teño que facer exactamente? para empezar, tes que deixar de cagala.
Logo tes que ser boa co rifle, conseguir máis dun 90% en todos os exames e un sobresaínte nas probas. Sabes quen consegue estas cousas? Xente que non está ata arriba de merda. Gani, levo varios días no medio de moita merda e asegúroche que aínda non estou ata arriba. Vaites, iso sorpréndeme. Porque penso que te atoparon mexando ao lado da oficina do capitán. Do capitán? Iso fai no a xente que está ata arriba de merda, non che parece? Claro, Gani. Merda. Segundo o adestrador dos Yankees, Jim Monahan, parece que un dos médicos de garda non acudirá. Alto fogo! Non disparedes! Descargade! Despexado! Hai vidas nas túas mans. Sí, señor. E ti é lo alfa. Ven de ti, depende de ti. Que saiba que vas en serio. Quere que o repitamos? Imos seguir facendo ata que saia ben. Va salvar vidas aí fora. E os Red Sox seguen tirando dos xogadores do banco, igual que fan os Yankees. Case todos chegaron á base do lanzador. Mentres, os xogadores locais levan claramente a iniciativa. Porque cando corres sempre terminas aquí. Ai, sí, non me dei conta. Ai, teño as probas dentro de 2 semanas. Quería saber se hai algún cargo libre. Grazas. Lanza pelota boa do lado esquerdo, leva boa trayectoria, pero aí está. Os Yankees clasifícanse para a ronda final. Alto fogo! Descargade! Despechado! Tiradores, o tempo de preparación terminou tras as 5 series. Terminei os informes. Tamén necesito horario de adestramento. Para cando? Para as 2. Perfecto, Gani. Adiante. Cabo Livi, por que non me sorprende verte por aquí hoxe? Sí, xa me dixeron que tes un sobresaínte. És unha experta en tiro. Gani, tes un can para min? Non. Dixen que podías marchar. Pero poida que o teña. Ti que dis, Mason? Está lista para un can? Penso que sí, Gani. Podes marchar. A traballar. ¡Qué can bonito! ¿Cómo se chama? A ver, ¿cómo se chama? Non lle poñerei nome ata que nos levemos ben. Non esquezas falarlle como un bebé. Canciño bo, canciño bo. Polo menos o meu can escóitame. Home, a min escóitame. Escóitasme, va que sí. Veña. Escóitasme, non? Vamos. Veña. Bos días. Bos días, Gani. Algún incidente onte á noite? Non, Gani. Ben, vai ser un día fantástico. Imos adestrarnos máis ca antes. Walters, que fixeches onte á noite? Xoguei a videoconsola, Gani. Iso é ao que te dedicas. Marchades dentro de 3 semanas. Falta vos fará saber loitar cando vos toque loitar. Mason. Sí, Gani. Aínda és virxe? Non, Gani. Estás seguro diso? A min pareceme que sí. Bennett, falaches coa muller onte á noite. Non, Gani. Pensas que me importa? Coleta, saca ese sorriso da cara. Sí, Gani. Agora, en serio. Teño aquí alguén que acaba de chegar de Irak. E quere contárvos a experiencia para que saibade lo que é. Estivo onde ides estar vos, e o que el vos conte salvará vidas e salvará extremidades. Este é o sarxento Andrew Dean. Sarxento, está ao mando. Grazas, Gani. Hola. Hola, sarxento. Listos para irdes á guerra? Sí, sarxento. Todo aquilo para o que vos preparastes. Todo o que aprendestes. Todo o que pensades que sabedes,
Vais ir á merda cando esteades no campo. Haberá bombas caseiras cheas de merda que os cans non cheirarán. Haberá tormentas de area. Os cans estarán desorientados e non poderán detectar nada. Estades a piques de estar moi fodidos. Literalmente. Con 20 kilos ás costas. Tirando do can. Intentando non esmagarlle a cabeza co rifle. Os soldados os quides protexer. Ambos odiar nada máis chegar. Se facedes ben o traballo, poida que salvedes vidas. Se o facedes mal, acabaredes mortos. Tanto ten o mal que volo pinte todo. Porque vai ser moito peor. Debedes mantelos calmados. De acordo. Déitate. Moi Rex, así sí. déitate. Veña. Iso é. Tira ben para que non haxa engurras na gasa. Tedes que practicalo ben antes de marchar. Vale, quitádelle as correas. Rex, non. Non. Hai algún problema por aí? Non, está ben. Bo rapaz. Dixen que quitede as correas. Veña, amigo. Tranquilo. Iso é, tranquilo. Tes que poñerlle un bozo, agora. ¡Condenado can! Pasará cando teña que pasar. Gani, dígoche que vai curar a xiña. Tes 6 osos rotos, Walter. Querías verme, Gani? Teño un can para ti. O qué? Vaslle dar o meu can? Non é o teu can, nin é o meu can. É un can do Corpo dos Marines. Rex necesita un amestrador con Estás experiencia. cuestionando a miña autoridade, cabo. Ela non a ten. Só amestrou unha lata. Deixe de queixarte e actúa como un marine. Preparada? Pensa rápido. Sí, preparada. Vale, podes marchar. Acordaste de min? Vale, Rex. Métete aí dentro. Pra dentro, agora. Non vas comer nada se non me escoitas. Vou quedar aquí o día inteiro. De acordo? Bo rapaz, quieto, quieto. Por aquí. Busca. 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 Acabou o tempo, Libby. Encontraches unha de 5. Ves este tipo? Morto. Morto e morto. Ah, e o can morto tamén. E reventaronche as pernas no intento. Sígueme. Outra vez, Libby. Ei, ei, ei. Onde vas? Sigo o perímetro. Elía cara á mesa. Pero non hai un patrón de busca. Esquece o patrón de busca, Libby. Cambiou de actitude, vale? Escoita. Vale. Rex, busca. Sígueo. Vale, busca. Iso é. Cheirou algo, está máis preto.
Felicito, Libby, felicito. Moi ben. Fixéchelo moi ben, moi ben. Vale, o can e vou detectando. Non ten nada malo. O lo que debe ser ti. Que estás facendo mal? Todo o que ti sentes vai pola correa, vale? Todo. Se non estás segura, el tampouco o vai estar. Podo adestrarvos día e noite, pero non podo crearvos un vínculo. Estamos? Estamos. Bo traballo. Só está nervioso. Iso non son nervios. Levo todo o ano vendo este can. É o máis agresivo que tratei nunca. Non poderá traballarse en esta análise. Vou ter que sedalo. Rex, tranquilo. Tranquilo. Veña. Esta porta ten que estar sempre pechada, vale? Hola, Alice. Tucker. Moi ben, vai por Walters e dille que quero que limpe a Tucker. Sí, sargento. Hola, bonita. Libby, véndalle a pata. Que vexa que non tes medo. Sí, sargento. Rex, senta. Mellor... Déitate. Rex, déitate. Só che vou vendar a pata. Vale, espera. Así, ben. Ben, moi ben. Se te metes en problemas, vouche ter que facer isto. Hola. Eu non pedín a Rex. Nin sequera o quería. Pois eu sí que o quería. Que non o maten. Rex, senta. Ven, ven. Marchamos mañá. Non estamos preparados para isto. Pero hai xente que confía en nós. Se o facemos mal, van morrer persoas, así que temos que facelo ben. Vale. Mañá, desde que baixedes dese avión, debedes actuar, confiar no traballo, no adestramento, e en vós mesmos. E lembrade, todo o que vexades, escoitedes, saboreedes e toquedes, durante os próximos 7 meses, quedará con vos o que vos queda de vida. Facede que teña sentido. Todo ben, Libby? Sí, é que non atopo o coitelo de combate. Tiñao por aquí. Telo detrás. Grazas.
Mira, é normal que teñas medo agora, vale? É normal. Pásanos a todos, en serio. Vas a estar ben. Tenlo controlado. Quero que me contes todo o que fixeches cando volvas. Cando volvas, non se volves. De acordo? Vale. Moita sorte. Gracias. Rex, shh, tranquilo, está ben? Dale un pouco, Libby. Polo menos media hora. Perdoa. Cos paxaros funciona. Shhh. Está ben, Seino. Ei, Seino, está ben. Non sabes que vai pasar nin onde nos diriximos. Xa sei que é unha merda, pero estamos xuntos, vale? Shhh. Está ben, amigo, estás comigo. Estamos chegando, aterramos dentro de 10 minutos. Recolled os equipos, abrochádevos e preparádevos para a aterraxe. A ver, escoitade, onde están Marion e Peters? Aquí, señor. Os vosos vehículos están por aí, ides á base perdita. Libby, Jones. Sí. O voso convoi tedelo aí, ides á base Ramadi. Oi. O resto seguídeme. Non esquezas que por moi mal que vaya, poderían te ter mandado buscar bombas cunha lata. Certo. Cuídate moito. Vale. Vale. Oi, boa caza. Deica logo, pas nons. Eu. Polo menos estamos sós. Por veces está ben ser muller. Non teñas medo. Oi. Genial. Esperaches a chegar a Irak para sacar o fedello que és. Arriba, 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 arriba. Iso é, moi ben, rapaz. Iso é, moi ben. Sí, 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 moi ben, están facendo moi ben. Sí. Moi ben. Moi ben, rapaz. Así me gusta, campeón, moi ben. Tranquila, amiga. Foi fora, non aquí. Verdade, chico? Grazas. Sí, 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 moi ben. Sí. Niños, venga, vamos.
Primeiro día de escola. Deséxame sorte. Na tenda de agasallos venden esponxas. Ai, non, espera, bombardearon a tenda. Unha mágoa, gustan máis esponxas. Son Matt Morales. Hoxe vou ser o guía. Megan Levy. E el? É Chico. Chico, senta. Chico Lambo inimigo ata matado. Genial. De onde és? Nova York. Ai, sí, eu tamén. Non serás dos Yankees, non? Claro que son. Oh, veña. Partesmo o corazón, en serio. Pois, non volveremos falar, entón. Chico, non falamos cos dos Yankees, vale? Bo rapaz. Este é o Cabo Morales. Morales, a Cabo Libby. Morales vai te levar á ASP e logo irá á cidade de Saber. Estará só ata que chegue outro equipo. Intenta que non lle dea un golpe de calor ao can. De acordo. A última amestradora púxose como unha tola porque non enviamos mulleres ás misións só aos postos de control. Iso é un problema para ti? Non, señor. Ben. Marchade. Foi unha misión espectacular. Púxose como unha tola. Pensei que xa non nos falabamos. Estaba falando comigo mesmo, pero douche outra oportunidade. E se falas dos Yankees, terminamos. O sarxento Jarvis é moi especial. O outro día díxome que lle gustaba a miña xente. Meu pai é de Porto Rico e miña nai é escandinava. A quen pensas que se refería? Aos escandinavos, claramente. Sí, iso foi o que pensei. Benvida á capital da merda. E todos eses cans? Viven na rúa. Están enfermos que non se achegan ao teu. Dispáralles se fai falta. Non inspecciones ata que saian do coche. Asegúrate de que abren todo. Lembra que aos iraquís non lles gustan os cans. É parte da súa religión e os nosos cans non lles gustan. Hai recompensas polos amestradores caninos e aínda dan máis por amestradoras. Polo que quererán matarte. A ver, non sendo que queiran foderte. Poida que queiran foderte e despois matarte. Se algún saca un móvil, bum, estás morta. A parte de todo iso, é doado. En serio, sé lista. Atende a todo e está alerta. Vale. Veña, xiña, xiña. Quieto aí. Baixa, Rex. Veña, vamos, levanta a camiseta. Tiveches que pasalo ben. Ok, Deus. Veña, todo o mundo andando. Que ninguén se pare. Vamos, vamos. Jones, que pase Rex, o camión. queres algo? Martini, dille a ese tipo que apaga o motor. Apaga o motor. Veña, sae do coche.
Iso é. Xiña, vamos, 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 vamos. Abre a porta, veña. Ponte aí. A ver, por que viaxas hoxe? Veña, contesta. Viaxo a Bagdad por negocios. Falas ben a nosa lingua. Sí, pros negocios. Oi! Apaga o motor! Díxenche que apague o motor! Camisetas arriba. Veña. Yudiao. Dada a volta. Libby, inspecciona o coche. Abre o maleteiro. Abre o maleteiro. Veña, abre. Hostia, Bandini! Díxenche que apagase o motor. Érguete! Veña, ponte por aí. Levanta a camiseta. Hai que ser directo, eu vou para o negocio. Aparte. Veña. Queres que che dispare ou que? Levanta a moto. Pero non arranques. Non. Por aquí. Despexado. Como se Ai, chama? neno, aquí pregunto eu. Señor, pode entrar no coche e seguir ata o control? Sí, entra. Chámase Rex. Tome. Aquí ten a miña tarxeta. Xbox. Non, non. Volve a entrar no coche. Rex. Veña. Podes entrar. Que fas? Nunca lles diga o nome do can. Pero se é un neno. Sí, pero xa vin nenos maiores chamando aos cans cun detonador na man. Queres que o can siga vivo? Non fagas parvadas. Veña, vamos. Seguinte. Que se mova a xente, veña, vamos. Xa melloraremos. Prométocho. Bo rapaz. Busca. Estás seguro? Estou. Di a iso. Fixéchelo. Así se Penso que teño... Así se fai. Veña, vamos. Busca. A ver, xogade. Fíxate. Así se fai. Así se fai. Nunca descansan ou que? Venga. Non. Iso é. Atopou? Non. Iso é. Queres xogar, amigo? Queres xogar? Colleo. Moi ben, Rex. Ben, Rex. Davey, misión de recoñecemento. 5 minutos. Pensei que non se me permitía ir ás misións. Non hai ninguén máis, veña. Oe! Bombardearon a 5 dos nosos. Hai que entrar e acabar con eles. Que un compraba a rúa. A casa está por este lado. Vou eu, ti comproba as casas. Vale, saca os cans. Poida que haxa explosivos. Veña, vamos, vamos. Veña, vamos entrar. Vamos, veña. Adiante. Despexado. Este tipo ten moitas alfombras. Pregúntalle por que ten tantas. Son para rezar. Pregúntalle. وش عندك هالقد زوالي؟ احنا عائلة متدينين. Son unha familia religiosa. واحنا مو أعداء لأمريكا. Non son inimigos dos marines. نشكرها على مساعدتها لمكافحة الإرهاب.
E agradece que América lles axude contra os rebeldes. Pois nós agradecemos as súas caralladas. Aquí. Abra o armario. يلا افتح الباب يلا هسه. Abra-o. افتح الباب. وقفي هنا. Atrás. Que ten? Encontrou algo? Necesitamos espazo. Atrás. Mova as alfombras. شيل الزوالي. يلا شيل الزوالي. ولادي شالوهم منا. Son dos fillos. Tanto ten, que as mova. Toni marido. Di que non pode. Dille que tanto nos ten, queremos que as mova. Xa. شيل الزوالي. يلا. Que as mova xa. Axiña. هنا. هنا. وقف. De acordo. Que alguén o comprobe. Encargo meu. Deus bendito. ¡Quieto, quieto ahí, quieto ahí! ¡No se mova! ¡No se mova! ¡No se mova! ¡No se mova! Estamos menos en dar as armas que en encontrar a casa. Sí, é verdade. Fixémolo moi ben. Vaya. Fixáchelo ti? Foi el. Veña, non sexas modesta comigo. Salvaches moitas vidas. Un traballo impresionante. Dos dous. Grazas. Veña, chico. Tranquilos, está ben, está ben, está ben. Chico! Oh, que mágoa, xa case perdiches, veña. A ver, colle unha máis. Sigue. Tens que intentalo, sigue. Meu Deus. Sigue. Tranquilo. Parece que está pensando que parte do meu corpo comer primeiro. Sí, seguro. Vaya. Chegou o momento. Fixeches trampas. Non fixen tal. Ah, moi ben. Grazas. Así que ti és dos Mets. Tamén xogas? Xogaba. No instituto, terceira base. Eu pensaba que era bo, pero na universidade era outra historia. E aquí che estou, que lles dean. Tampouco son dos que irían a clase na universidade. Nin eu. A ver, cal é a túa historia? Por que te alistaches? Quería fuxir da merda de vida que levaba. Era deprimente. Tivo algo que ver con Jessie? Vincha tatuaxe. Pois... Sí. Era o meu mellor amigo. Pasábamos as fins de semana na súa casa. Non dese xeito, éramos como irmáns. Tiña unha familia incrible. Non como a miña. Pasaba ali o Nadal. Ata que unha fin de semana estábamos bebendo, tomando pastillas, facendo parvadas. Metemos a mesma cantidade. Poida que ata eu tomase máis ca el. Pero... eu espertei. A el non. A familia segue intentando mantelo contacto, pero... non podo.
Debeu espertar el, non eu. Teño que madrugar. Marcho a dormir. Ata mañá. Ata mañá. Iso é. Así se fai. Necesitamos un soldado con can para comprobar a área. Pero pedistes 2 equipos. Cambio de plans. Só hai sitio para un. Oi, non te preocupes. Vou eu. Libby! Encargo meu. Arriba, veña! Oiches, areando. Vamos, vamos! És de Nova York? Son? Eu tamén. É a miña primeira misión. El? De Alemaña. Alemaña? Pastor alemán, gústame. Sabes que escoitei? Que aos inimigos lles gusta roubar os cans, pegarlles bombas e mandalos de volta cos donos. Rex podería arrincarte un brazo a calquera, non me preocupa. Libby! O can! Ti tranquilo. ¡Calada a boca! Iso é. Iso é. Encontrou algo? Oe, Libby. Necesito outro descanso. Co debido respeto, van 2 horas e estamos a 50 graus. Eu penso que sí. Teno ben merecido. Achegas un vehículo! Armas preparadas. Rex! Gómez, disparo de advertencia, veña. Non para. Preparados para disparar.
Gómez, O'Connor, registrade. Déitate no chan. O chan. Vamos. O chan. Que te poñas no chan. Non levo armas, señor mío. O chan xa. O chan. Chan. Non se O chan xa. O chan agora mesmo. O chan de contado. Señor. Veña, as mans nas costas. Por favor, Que señor. poña non as levo mans nas nada. costas, dixen. Rex! Despexado. Libby, comproba o coche. Veña, vamos. Vale, vale. Hey! O can non detectou iso. Puidemos morrer todos. Nunca vin unha bomba tan soterrada no chan. Tens que ver isto. Poida que a detonasen desde esas casas. Non sei, tal vez só fosen por Rex. Non, ían por Libby e Rex. Imos por eses cobardes. Avisad a Morales que veña co can agora mesmo. Se agardamos por Morales van a acabar fuxindo. Podémolo facer. Non, esquéceo. Viches cantas bombas atopamos hoxe? Como pensas cruzar o campo sen nós? Merda, Libby, estás ferida. Sí, porque eses cabróns levan vixiándonos todo o día. Ten unha contusión, sarxento. Pode estar confundida ou desorientada. Se case nos matan, como pensades atravesar o campo e a casa se non imos nós? E que pasa co can? Tamén está ferido. Está ben. Podémolo facer. ¡Vamos! Precisamos apoio aéreo. Gómez, xunta ao equipo. Entrade, inspeccionade, axiña. Cubrímosvos desde aquí. Sí, señor. Veña, a que esperades? Movédevos, veña! A primeira casa está a 150 metros. Está moi tranquila. Depende de ti. Non temos todo o día. Seguimos, Libby. Adiante. Encontrou outra? Sí. É unha placa de presión. Bo rapaz. Busca. Vale, Libby, estamos preparados. ¡Despexado!
Pexado! Libby, tócache! Isto é unha escola. En ruínas. Busca. Vale, Libby! Acaban de estar aquí. Premio. Quieto, quieto, quieto. Libby, Ei. Libby, Libby. Ei. Libby. Tranquilo, Gómez. Que queres que faga? Non sei, algo vai mal. Algo o alterou, non sei que lle pasa. Libby, teño que moverme. Teño que moverme. ¡Pachán! ¡Johnson! ¡Johnson! Vamos, vais a que mover. ¡Temos que marchar! Vamos, vamos, vamos. Johnson! Vamos, vamos, vamos. Veña, veña. ¡Alto o fogo! ¡Falade, rapaces! ¡Falade! ¡Apuntade e disparade! ¡Apuntade e disparade! ¡Movédemos, movédemos! Libby, Libby. Veña, Johnson. Johnson. ¡Temos que movernos! Vamos. Vamos, vamos. ¡O'Connor! ¡O'Connor! ¡Cúbrenos! ¡Movédemos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos! ¡Johnson! ¡Como eu! ¡Movédemos! ¡Veña, Libby! ¡Móvete! ¡Vou eu! ¡Vou eu! ¡Temos que marchar! ¡Veña, vamos! ¡Dejade de disparar! ¡A derecha! ¡Parade! ¡Vamos, vamos! ¡Veña, movédemos! ¡Movédemos, veña! ¡Cubro eu! ¡Kiner! ¿Dónde están Libby e Gómez? Johnson, móvete! ¡Cubro eu! ¡Veña! Libby, preparada! Sí. Veña, vamos. Vamos. Vamos, vamos. Vale. ¡Axiña! ¡Estou quedando sen munición! ¡Veña, veña, veña! Espera. ¡Vamos, entra! ¡Venga! ¡Libby, Gómez, vamos! Libby! ¡Parade! Libby, sube! ¡No! ¡Non deu subido! ¡Non deu subido! ¡A la derecha, ahora! Tranquilo, estou ben. Tranquilo, estou ben. Estou ben. Estou ben. ¡Por lo costado derecho! ¡Justo ahí! ¡Libby! ¡Vamos, Libby, vamos! ¡Sube, sube! Esperade! Espera, espera, Libby non entrou! Vale, agora! Xa está connosco, vamos, vamos! Libby, evacuación médica de contado. Oi, encargo meu de acordo? Prometo, cho.
Escoita. Debería ter ido eu, vale? Vale. Cabo, ten os tímpanos rotos. A perda da audición, incluso a de memoria a curto prazo, será algo normal. Pero vaise recuperar. Onde está o meu can? Está ben, está na base de Blue Diamond. Teño que ver. Non, non. Non, Cabo, Deítese. non. El está ben. O importante para vostede é que se poña ben. Para a súa información, mándana a casa por Nadal, Cabo. 3 semanas. Despois volverá a Pendleton para adestrar e rehabilitarse. Poderá ver o can unha vez volva á base, de acordo? Xa notificámolo ao comandante. Está informado de todo. Papá. Benvida a casa. Estás ben? Deixo-te ben. Vale. Teño que traballar no Nadal. Non pasa nada. Seguro? Sí. De acordo. Ela preferirá que non me chegue. Xa, sí. Pois nada logo. Bo Nadal. Sí, bo Nadal. Quérote. Eu... Grazas a Deus que estás ben. Veña. Podes con todo? Sí, claro. Adeus. Grazas. Nada. Bo Nadal. Hola, meu amor. Hola, mamá. Vale, perdoe, pero como que Rex non volveu aínda? Tiña que volver hai unha semana e cada vez que chamo alguén me di que volverá a xiña, que está a piques de chegar, pero estou algo confundida. Digo yo que sei, Cabo. Por favor, non volva a chamar. Avisareina cando teña algunha novidade, de acordo? Vale, espera un momento. Se alguén puidese... É estupendo, cariño. Viches isto, Megan? Oh, sí, señor. É genial. Toma, cariño. Isto é para ti. Grazas, mamá. Quería che marcar algo máis, cariño, pero a perruquería non vai moi ben. Non pasa nada. Era ese, Jim. Gústache. Moitísimo. Non sabes canto me Cabo, corta.
Reynolds. Hola, son a Cabo Libby. Libby? Sí. Vaya. Na chamada soabas un pouco agresiva, sabías? Non creo que o saiba. Hola. Hola. Que tal, Libby? Hola. Estás ben, non? Sí, estou Dixéronme ben. que sufriches un ataque. Todo ben? Sí, ben. Cando volviches? A semana pasada. Quedo por aquí un par de días e logo marcho. Como está Rex? Non sei, levo tempo sen velo. Está ben? Non o sei, pero pasei non moi mal sen el. Xa. Imagino. Eu non soltei a Bruno en... Canto? 12 horas? Es un canciño bo. Sí, señor. Direito. Oi, ti tamén podes dar mecos, se queres. Rex acaba de chegar. Ei, Bruno. Adeus, señor. Adeus. Hola. Ven aquí. Ven aquí. Bo rapaz. Hola. Pero que boiño es. Tranquilo. Bo rapaz. Ben. Iso é, veña. Vamos. Para, por aquí. Rex, ven. Iso é. Oi, que está pasando? Dixéronme que non precisaba os pantalóns. Xa, iso depende de se queres conservar as cachas no cu. Deixa os postos. ¡Ja, ja! Sodes moi graciosos. Vale, espera. Só son flores. Tranquilo. Merquei flores porque non tiñan esponxas. Pois... O conto é que sí que tiñan esponxas, pero dixéronme que non podían envialas. Que amable, és moi amable. Gustan máis flores, moito. Que ben, pero a esponxa sería, non sei... Sería gracioso, estaría moi ben, sí. Seguro. Sí. Pois... Hola. Hola. Benvida. Vaya, que forte estás. Gustan máis camas dos campamentos. Son incomodísimas. Xa. Pois a boa noticia é que non vas ter que pagar máis copas, porque és unha heroína de guerra. Son unha heroína? Pois é o que din por aí. Que fixeches este tempo? Pois fixen moita fisioterapia, é o peor. A enfermeira é unha auténtica bruxa. Non foi divertido. Vaya. Xa. Entón doi. Onde che doi? Doeme a cabeza, as costas, os brazos, o pescozo. Sinto como se a bomba me reventase por dentro. Todo o corpo logo. Vale. Pois adeus aos tacóns. Sí, estou feita un trapo. Dame aquí os pés. Vou facer maxia. Unha masaxe? Sí, és unha heroína. Que sorte teño. As heroínas Debería merecen saltar polos masaxes. aires máis a miúdo. Sí. Eu debería vir máis veces. Como está Rex? Está ben. Vai mellor, pero algo lento. Paréceme que nun par de semanas poderei adestrarme con el. Ata cando quedas aquí? Iso depende. Canto queres que quede? Na miña familia vivimos ata os 80 anos. Vaya. Na miña divorciámonos. Pero podería facer unha excepción se de súpeto te convertes nun seareiro dos yanquis e me levas aos partidos. Iso é moito. Estaste pasando moito. Sí, xa imaginaba. Falo en serio. A ver, eu tamén. Comigo non vai o de xuntos para sempre. Comigo tampouco. Penso o mesmo, non me gusta. Vale, pois deixa de estar tan serio,
Vámolo pasar ben. Inspección en 20 minutos. Non digas nada. Podíamos ter problemas, non? Debíamos marchar. Pero agora non. ¡En posición! ¡Atentos! Sinto informarvos de que Andrew Dean, o sarxento Andrew Dean, foi asasinado por unha bomba suicida ás 15:37 donte. Intentou evitala, pero non tivo tempo. Bruno sobreviviu. Atopárono deitado en riba del. Andrew Dean foi un marín exemplar e un home honorable. Que Deus o bendiga. Bruno, aquí, Bruno. Eso es, Bruno. Sí, sí. Sigue. Arriba, Bruno. Arriba, Bruno. Vamos, Bruno, vamos, arriba. Está agardando por él. Non o vai deixar de facer nunca. Por veces non nos decatamos de que son a nosa familia e de que non somos a súa. Vamos, veña. Iso é, outra vez. Veña, sigue. Preparado? Estás preparado? Veña, Rex, vamos. Vamos. Veña. Sí, xa sei. Tranquilo. Que fas? Ei, Rex! Ei, tranquilo. Rex, que foi? Tranquilo. Shhh. Ven, anda. Vas estar ben comigo? Non sei que imos facer, pero non penso volver ali. Estiveno pensando e non vou volver a alistarme. Que che parece? Queres vivir comigo? Cagaches un peido. Que noxo. E agora adormeces mentres che falo? Tes algún plan pensado? Pois... o meu plan é... ir vendo que pasa. A vida civil. Queres volver a esa vida pop? Non mo Iso digas, que... va ser a cuarta Destiny Child. Non exactamente, o plan non é ese. Non, pois mira, vouche dar 2 semanas. E basta aburrir moitísimo. Seguro que quererás recuperar o traballo, xa verás. Vou ir polos aires, así que... hanme vir ben os sons aburridos. Sei que foron momentos duros, pero non quero que apures algo do que non estás segura. Sei ben que isto che encanta. Encántame, sí. Pero... atopei alguén a quen quero máis. E iso... De feito, esperaba que puideses escribir unha carta que me permitise adoptalo. Vale, vouno facer cabo, por suposto. Pensas que estou tola? É unha pregunta trampa. Non, falo en serio. Dilo por deixar os marines. Sí. Non, claro que non. Traballaches dabondo. Cando che acaba o permiso? Acabou... hai unha semana. Teño que volver 51 semanas máis.
Vale, daquela... Vas volver? Sí, a ver. Pero iso é un problema. Sí. Claro que é. Oi, espera, Megan. Megan. Que fas? Mira, ti non me preguntaches cando ías deixar os marines. Non esperaba tampouco que o fixeses. É decisión túa. Xa Alégrome sabías que isto me ia a molar. Actúas como se xa o falásemos. Como demo ia sabelo eu? Non sei, pero é unha merda que non nos soubeses. Está delicado. Doille, tranquilo. Queres adoptar este animal? Ti sabes ben o que fas. Ten medo. É moi sensible, como lle dixen. Por favor, non escriba iso. Non me oe. Ten medo e odia o bozo que ten posto. E non se ofenda, pero non lle gusta nada vir ao veterinario. Vémonos dentro dunha semana. Pero non escriba iso no historial ou non poderei adoptalo. Esa é a intención. Está intentando impoñer o seu poder ou que? Non debía intentar axudar os animais que veñen aquí? Picou no onde lle doe e reaccionou. Localice 20 kilos de explosivos a 3 metros de fondo e a ver se lle gusta que a piquen despois. Por favor, pídolle que non poña iso no historial. Onde está Rex? Nin idea. Arriba, veña. Oi, Foreman. Ven, Que fas? estou no preparando Para que? para leválo a Afganistán. Que? Pero que dis? Queren envialo. Non, este can xa está xubilado. Pois cambiarían de parecer. Estalo amestrando ti? Sinto. Gani! Contra, Libby, que fas ti aquí? Gani, eu... Veño desculparme por desordenarche a oficina. É a peor desculpa que escoitei nunca. Rex xa non pode seguir Non é viaxando. cousa miña. A veterinaria opina o contrario. Agora é diferente. Cambiou. Non podo facer nada. Por favor, cámbialle a clasificación para que poida adoptalo cando volva. Se é que É volve. honorable ver como te preocupas por él. Estás unida a él. E entendo o que te Non anoxes. estou anoxada, só intento ofrecerlle un fogar a un heroe de guerra polo tempo que lle queda de Como te vida. sentirías se tivésemos que sacrificalo por lle morder a man a un neno no medio da rúa? É só porque o neno levaba unha pistola de auga. Iso pasa. En serio. Tiven que mirar a moitos pais aos ollos. Sei moi ben o que se sente. Non son mascotas. Xa nin sequera son cans. Son guerreiros. E volven cos mesmos problemas ca nós. Non somos cruéis. Somos intelixentes e responsables. Non con Rex, non. Sinto. De verdade. Por favor, Libby, esquece isto. por favor. Gani, por favor. Mira, Libby, sinto moito. Oe, Rex marcha dentro dun par de días. Se te queres despedir del, podo organizalo.
Sinto moito. Megan. Megan, parrula. Megan. Que? Megan, pon algo de roupa. Que? Quen te quere a ti? Que pasa? Ven aquí e dille hola. Non ten nome aínda, ponlle ti, pero se non lle posa Moriño, estás tola. Tes que estar de broma. Non, non estou. Pensas que podes sustituílo? Ah, Rula, non intento sustituílo, é que... Sei o que queres, pero... Deus bendito, estás feita un trapo. Non podes deixar que se che vai a vida por ese can. Por ese can? Ese can salvou unha vida. Vaya a merda. Oi, Megan, non lle fales así a tua nai. Está intentando axudarche. Busca un traballo, Jim. Aínda non terminamos. Non podes vir á miña casa como se foses unha heroína de guerra e falarme dese xeito. Non tes dereito, estamos? Déixame en paz, Mira, non as podes pagar comigo. Non podes culparme de todo a min. E agora sai aí e descúlpate comigo. Desculparme? Sí. Desculparme con ese tipo? Sí. Mira que deixar a papá por este Oi, non tes dereito a... Sabes que? Marcha con teu pai e acabouse. Adeus. Hola. Nena. Fillo de puta. Non abras! Nena, tranquila. Tranquila, é a alarma do coche. É a alarma, nena, tranquila. Todo está ben. Oi, pero que carallo faz? Tes idea da calor que vai aí dentro? Pero que dis? Coida do can, mamalón! O can está ben. Non como a ti. Hola. Hola, podo falar con Forman? É sobre Rex.
Sí, xa sei que chamo moito. Megan, como te encontras? Non soubemos moito de ti ultimamente. Estou ben. Mellor. Mellor en que sentido? Pois... xa non me altero tanto cando escoito ou vexo certas cousas. Pero sigo sen poder tolerar calquera tipo de interacción humana. Ata vir aquí é un fastidio. Que tal dormes? Teño algún pesadelo. Sobre que? Sobre o que pode estar facendo. Espero que non estea ferido. Podería morrer en calquera momento ou estar xa morto. Que lle dirías a Rex se estivese aquí agora? Sabe que é un can, non? Vai soar ridículo, pero... Desculpade. Non pasa nada. Pois daríalle as grazas por intentar facerme ver que é o amor. Como que intentar? Parece que o conseguiu. Hola. Hola. Almorzas agora? Vale, din que o almorzo é a comida máis importante. Que tal estás? Que tal co grupo? Como foi? Mira, isto chegou para ti. Quen é Morales? Por que che envía atrapallada dos Mets? É un tipo que coñecín. Un tipo que vou ter que perseguir cunha pistola. Nena, eu ben sei que sentes que o perdiches todo. Sei o que é iso. Pero o único importante é que tes que seguir vivindo. Estou no facendo. Non, nena. Isto non é vida. Tes que buscar algo que facer para que teña sentido. Rex ten sentido. Sabe o que tes que facer. Non me van facer caso, abandonei, non marchei. Pois atopa un xeito de facelo. Hai moi poucas persoas na vida, moi poucas, polas que tes que loitar con todo. Se ti necesitases algo, eu faría todo o que puidese, non porque eu sexa un pai bo, senón porque o amor que sinto por ti é maior que todo o resto. Quero que sexas unha desas persoas que van ao traballo, aos enterros dos amigos. Quero que vivas. Intenteino, e fallei. Pois falla outra vez. E volve fallar, ata que todos esteamos fartos de ti, Megan. Nena, tes que loitar. E sabes como facelo. Es unha condenada, Marini.
Non? Quérote. Podo tirar con isto? Ou queimo? Por favor. Que trapallada. Pero deixame a tarxeta polo menos. Non a necesitas. Non podo esperar outras 3 semanas. Podo falar con ela aínda que sexa 5 minutos. Vale, é decisión das forzas aéreas. Son eles os que supervisan o programa canino. Xa, pero daquela pode dicirme onde está. Vale, mire, parece que o estou acosando, pero chamo por un heroe de guerra. Hola. Cabo Libby. Son o sarxento Forman. Levo toda a semana recibindo mensaxes túas. E chámote polo feito de que sigo tendo as cachas ben postas no sitio. Hola. Sí, chameite toda esta semana. Só quería saber... Como está Rex? Ten moitas ganas de verte. Como? Que? Rex. Estás aí? Estou... Por fin se decidiron a xubilalo. Supoño que quererás asistir á cerimonia. Sí, claro. Daquela podo adoptalo xa? Penso que non. O historial di que non se pode adoptar. Xa sei que o di. Pero non o avaliaron outra vez? Non teño nin idea. Pero aquí di claramente que non se pode adoptar. E a parte, está moi enfermo, Megan. É moi grave. Se queres facer algo, faino axiña. Senador. Senador Schumer. Desculpe. Podo falar con vostede un momento? Estou ocupado agora. Levo chamando varias semanas. É sobre un compañeiro en Afganistán. Non está ben, necesita axuda. Moi ben, falamos despois. De acordo. Chámase Rex. É buscador de bombas. Salvou moitas vidas en Irak. Aquí estamos en Fallujah. Encontrou todas estas AK-47. Aquí estamos en Ramadi. Este é Rex hoxe en día ten 10 anos. E se non me deixan adoptalo, van a ter que sacrificar. Como dixo que se chama? Megan. Perdoe. Cabo Megan Libby. Encantado de coñecela, Cabo. Un placer. Señor, señor. Perdoe, disculpe, señor. Hola, por favor. Fin. Non lle berres á xente. E como fago para que me preste Así atención? asusta a xente. Faino tranquilo. Para adoptar un veterano de guerra. Intenta falar con alguén. Hola, teñen un minuto, é por un asunto importante. E isto para que? É unha petición para adoptar o meu can de guerra dos marines. Está moi enfermo e a cerimonia de xubilación é dentro de pouco. Quero traelo de volta. É vostede marine? Grazas. Grazas por servir o país. É doado? Estamos xa. Cámara 1, cámara 1. Entramos preparada. en directo en 5, 4, 3... Hola, son Christine Johnson. Hoxe contamos cunha convidada moi especial. Megan, moitas grazas por vir. Contanos, por que Rex é tan importante para ti? A ver, é un animal magnífico e quero que pase o resto da vida nun fogar feliz e con alguén a quen coñeza e a quen queira. Por que non pode facelo? Porque hai tempo pensaban que era perigoso, pero o certo é que só estaba asustado e seguramente confundido. Case igual de asustado e confundido que a min naquel momento. E xuntos sufristes a explosión dunha bomba debaixo de vós, non? Sí, foi en Irak no 2006. Pero feridos e todo, seguistes adiante coa vosa misión. É certo. É impresionante. Grazas. Lin, que xa tiñas 22.000 sinaturas na túa petición. Ese tipo de apoio está te axudando? Iso espero, pero é moi cedo para sabelo.
Moita sorte, Megan. Apoiámoste de verdade. Moitas grazas. Adiante. Espere. Veño á cerimonia de xubilación. Diríxase ao campo, cabo. Diga. Veña. Oi, eu a ti coñézote. Sí. Es a heroína famosa que sae na televisión. A que era seareira dos Mets. Que faz ti aquí? Hola. Volviches? Sí, sí, volvín pola xubilación de chico. Despois xa volvo a marchar á base Leatherneck. Non canso dese sitio. Pero despois acabo. Volvo para casa. Vaya. Dixéronme que Rex se xubila hoxe tamén. Sí, conseguín sinaturas, sigo intentando levalo. Queres volver a empezar a pelexar con eles? Collelos e deixalos fora de combate? Sí, sí, Iso é. teño que facelo, sí. Perdoa por non chamarte, eu... Tranquila. Mira... Non era o momento. Pero pode terminar con final feliz. A ver, provocaches unha lea ben boa, non? Pois son eu o que che dou a noticia. Levo para casa antes de que cambien de opinión. ¡Rex! Benvido á casa. Que che parece? Gústache? Senta. Iso é. Que é? Que é? Que é? É isto? Gústache a pelota? Gústache? Gústache? Mira, o que máis che gusta. É a túa moza. É a túa moza. Sí. Esa é a man. Esa é a man. Agora non pareces tan duro can de guerra. Mima. Que me acoso. Tranquilo. Non teñas medo. Señoras e señores, hoxe é o Día dos Veteranos. Por favor, un forte aplauso para dous seareiros moi especiais dos Yankees. Con todos vostedes, a Cabo Megan Libby e o Sargento Rex. Sargento Rex, Eco 168. Foi recoñecido polo seu servizo de guerra grandioso como can militar na busca de explosivos. ¡Vivan os marines! Por favor, Sargento Rex a Cabo Libby.
grazas ao seu sacrificio, salvaron innumerables vidas, e por iso, hoxe, dámoslle as grazas. Colle o Rex. Colle o xoguete. Xa o collo eu. A quen lle ladras?